O alcalde de Carballedo, Julio Yebra Pimentel, colleu o relevo na presidencia do Consorcio Local de Peares, un organismo creado no ano 1999 por tratarse de unha zona singular na que están presentes 4 concellos e 2 provincias, polo que se acordou crear esta fórmula para xestionala. Deste xeito, no Consorcio Local dos Peares están representados polos seus alcaldes os 4 concellos en que se engloba esta localidade: Carballedo, Nogueira de Ramuín, Ferreira de Pantón e A Peroxa. Tamén hai un representante da Deputación de Lugo e outro da de Ourense, un da Xunta de Galicia e 2 representantes da Asociación Veciñais. Un organismo que nos seus estatutos reflite que será presidido cada 2 anos de forma rotatoria polos representantes dos concellos que o conforman, algo que non se fixo dende a súa creación, sendo o alcalde de A Peroxa, Manuel Seoane, quen ostentou este cargo dende a súa creación. Este ano, o alcalde de Carballedo propuxo que se cumprise e fora Carballedo quen ostentase o cargo durante os vindeiros 2 anos. Unha proposición que causou unha certa discrepancia. A diferencia estaba en que, bueno, pues, uns facían o Concello da Peroxa decía que eso que lle correspondía nestes momentos a presidencia ao Concello de Nogueira de Ramuín, contando os anos desde o ano 1999, nos entendíamos que non, porque precisamente despois da Peroxa viña en Carballedo por diversas razóns, como foi a Peroxa, pois agora correspondía a Carballedo, e bueno, ese era o tema de discusión en principio, pero en definitiva, pois antes de chegar a ter ningún conflito de ningún outro tipo, pois puxémonos de acordo, adoptamos unha fórmula intermedia que, en definitiva, que persegue un fin, que era que a presidencia fora para o Concello de Carballedo, e como así foi. Entón, pois, o señor alcalde do Concello de Nogueira de Ramuín renunciou á presidencia en favor do Concello de Carballedo. E para que fose efectiva, tivo que ser votada pola maioría absoluta dos representantes do consorcio, cousa que se producía no pleno celebrado, onde as votacións foron favorables para Yebra Pimentel. Por outro lado, Julio Yebra desmentiu o rumor difundido sobre a posibilidade de levar aos tribunais o caso se non se aceptase a súa proposta. Nasa circunstancia que somos todos do mesmo partido político e que, bueno, que para chegar a constitución deso sería nun caso pois absolutamente extremo que nunca se chegou a plantear. Nos chegamos un momento, había conversas, nunca nese tono de ameazas, ni moito menos, porque tampouco se daban as condicións para eso, porque estábamos convencidos que tanto o señor alcalde da Peroxa como todos os demais son xente razoable, xente con sentido común, e xente que de algún xeito pois, ten demostrado durante moitos anos que gozan da confianza de todos os seus veciños ao longo de moito tempo, e iso é por algo, evidentemente. Entón, pois, nós non íamos a chegar a eso, ni moito menos, porque tampouco se plantexou. Pois é un rumor que en algún lado, pois non sei quen o puxo en circulación. En todo caso, desde logo, o alcalde de Carballedo non, por suposto. A realidade é que Carballedo ostentará durante os vindeiros 2 anos a presidencia do Consorcio Local dos Peares, polo que preguntamos ao alcalde se conta con proxectos para levar a cabo na zona. Comentounos que son moitas e importantes as actuacións que xa se están levando a cabo nesta localidade, como ao novo centro de saúde e o paseo fluvial. Tamén se refería á nova ponte sobre o Miño. Estas xa non son propostas novas da nova presidencia, sino que xa estaban en marcha. Intentaremos pois, axilizar a súa execución, entendendo pois, as dificultades que hoxe, pero bueno, son cousas importantes para os Peares. Lembrou tamén o proxecto de mellora e remodelación do poboado de Fenosa, que son potenciados polo Concello de Carballedo e que servirán para potenciar a zona e os seus arredores, unhas obras que xa se están executando. Eu creo que vai ser algo moi importante, as obras están xa en marcha, esperemos que teñen un prazo de execución curto e esperemos que, bueno, que no ano 2013 que iso que poda ser unha realidade, que se poda notar en toda a Ribeira Sacra ese impulso de actividade fundamentalmente no sector turístico.